miña historia en Podemos é moi rara e decidín, eu sola na miña casa, que vivía coa miña tía en Oslo, montar Podemos en Noruega eu sola e quedar no Parlamento de Noruega con 4 frikis que non tiñan un salario, nin tiñan nada, e decidimos ir ás primarias e de repente unha nena de Betanzos que non conoce ninguén termina nunha lista para as europeas. A min na miña casa non me creu ninguén hasta que foi a ver as listas aos casilleiros. Pero non foi o que me pasou o máis grave. Os 4 días de montar o Facebook de Podemos de Noruega, aparece un tipo que me dice: te podo chamar a túa casa a Noruega? E te digo eu, sí, Alberto Paz Viñas de Longhou. Son a representación de 12.000 mariñeiros que non cobran a pensión que lles debe Noruega. E entonces dixen eu, a donde carallo me viñen a vivir? Sabes? Entonces eu dixen, pois, isto non pode ser. Entonces deixei a organización de lado, porque era representante de Podemos, e creo que os representantes non teñen que sair só elexidos e ser eurodiputados, sino que aquel que vai na lista ten que seguir facendo o seu traballo postelectoral e seguir traballando pola xente. Dixen, se en Noruega este é o problema que hai cos españoles, teñome que dedicar a este problema. Terminei, porque son documentalista, no Arquivo Nacional rescatando a documentación que compromete a Noruega a lles pagar as pensións. E estou en ese traballo. Volvín de Noruega porque en Noruega o sueldo medio para un español son de 800 a 1000 euros, máis ou menos como aquí. Cando volvín, vin todo isto moi alborotado e decidínme sumerxir no mar de Longhou e aparecín de repente cando vin que o mar de xente se poñía en orden con Carmen e que Carmen realmente ten capacidade de escoita activa e o seu grupo me parece de xente pois normal, non veñen aquí, soy el secretario de non sei onde, e son xente pois moi normal e nada relacionada coa vella política que creo que se estaba a empezar a dar agora cousa xenética do mundo.